hoxe imos a ver o proceso de vectorizar un debuxo que fixo aquí un neno ou unha nena de cuarto dunha mascota para polos creativos. Con respecto aos debuxos, para vectorizar, por exemplo, para gravar co láser, é importante que sexan, pois, pedir aos nenos pois, que sean trazos grosos, este ten cores, pero case mellor que sexan negro sobre branco, porque ao final o láser o único que vai facer é negro sobre branco. E bueno, intentar partir de debuxos moi contrastados, que non teñan cousas por detrás, que si ten cores, que as cores sean o máis uniformes posibles, como a esta. Buscar que sean imaxes contrastadas. Aquí escanearon o debuxo que fixo este alumno e o que temos que facer primeiro en Photoshop ou en GIMP, nun programa de deseño, reparar estas partes que non se escaneou, porque queremos que sexa sempre que teñan os contornos cerrados. Entonces, nun programa de edición de imaxes, imos cerrar estas partes que se ven aquí. Teño aquí aberto en Photoshop e coa ferramenta pincel vamos a ampliar para facelo coa máxima precisión posible. Imos facer simplemente aquí un trazo e aquí outro trazo, para que sexa todo un continuo e teña o seu contorno cerrado. Ben, vamos a facelo o máis fino posible. Teño aquí o amarelo de cor, vamos a desfacer eso, e aquí vamos a poñer as cores por defecto. E nada, simplemente cerrar aquí este trazo e aquí tamén cerrar este trazo. Aquí tamén vamos a corrixir isto para que non nos dé problemas. E sen máis, a imaxe está ben contrastada, xa corriximos iso, está todo cerrado polos seus bordes. Guardamos a imaxe como JPG, por exemplo. Bueno, guardámolo e agora imos abrilo en Inkscape. Imos aquí a Inkscape, arquivo, importar e importamos a imaxe que acabamos de facer. E aquí temos que facer o proceso clásico de vectorizar este debuxo. Imos aquí co debuxo seleccionado a traxecto, vectorizar mapa de bits. Aquí teremos que regular o umbral según o debuxo para que se vexa o mellor posible, sin que faiga artificios extraños. Entón, máis ou menos por aquí. As motas, isto das motas é para que figuras hasta certo tamaño non as teña en conta. Aquí no meu debuxo funcionoume ben un valor de 31, isto dependerá do debuxo que irades vectorizar. E dámoslle a aplicar. Bueno, as motas sabedes que son as partes, o sea, para que non teña en conta figuras hasta un certo tamaño, doulle a aplicar e xa tería a forma digitalizada, vectorizada para usar no láser. Xa podería facer isto directamente e o láser o que faría aquí, como estos en realidade son recheos, o que faría se enviamos este SVG ao láser directamente, o que faría sería gravar. Se quixéramos, esta figura poderíamos compoñela da forma que se nos ocorra, pero unha das opcións que poderíamos ter sería, aparte de ter a figura así, facerlle un contorno. Para iso, que eu xa o fixen en outro vídeo, collemos a figura inteira, edición, duplicar, por exemplo, para conseguir ter dúas figuras iguales. Ben, con esta figura o que vamos a facer é conseguir solamente os trazos. Quitamos o recheo, imos aquí a recheo e borde, a recheo,
eliminamos o recheo, parece que a figura desaparece, e deixamos só os trazos. Vedes que quedan só os trazos. A nós o que nos interesa é simplemente para que podamos cortar a figura o trazo exterior. Entonces, para iso, imos aquí a traxecto e descombinar. Entón, o que nos vai facer o programa é separar cada un dos trazos para que podamos elixir o máis exterior. Eliximos o máis exterior e xa o teríamos aquí sacado para fora. Todos estes outros trazos non nos interesa. Entón, agora o único que nos quedaría sería aliñar estas dúas figuras. Para iso, señalamos con mayúsculas pulsado as dúas figuras, imos a alinear e distribuir, podelo ter aquí ou podelo ter en obxecto, alinear e distribuir, alineamos as dúas figuras e teríamos xa o contorno. Entón, que faría aquí o láser? Pois poderíamos que as partes recheas non las grave, esta liña de contorno vermella faría un corte exterior para sacar o muñeco, o boneco, para sacalo cortado na figura que sea, en madeira ou no material que sea, en madeira ou algo así. Tamén aquí podese dar o caso de que necesitemos que teña un certo desfase, un offset. Por exemplo, aquí nos dedos serían uns cortes moi xuntos, moi pequenos e igual nos daría problemas co material. Dependendo do material, podría ser que non o corte ben ou que nos faiga cortes demasiado pequenos. Que podemos facer para solucionar iso? Pois facémoslle un desfase. Imos aquí a traxecto, a ampliar, e o que nos vai facer, perdón, porque agora teño todo sinalado, sinalamos só o vermello, imos a traxecto, a ampliar, e o que nos amplía é ese offset. Podemos darlle varias veces, traxecto, ampliar, traxecto, ampliar, traxecto, ampliar, e vedes que nos fai, incluso nos une esta forma con esta, conseguindo que o corte vai a ser moito máis forte, non vai poder romper o brazo por aí. Entón, pois sería unha forma sinxela de conseguir vectorizar un debuxo para os alumnos, para facer as súas cousiñas no láser. Espero que vos sirva este método vectorizado e hasta o próximo vídeo. Un saúdo e moitas grazas.